Ola, son Cu Pousa e vou vos contar a historia de Balubo 8 e o seu coche casa. Balubo 8 era un policía. Un día ia dar un paseo en Guabar, o seu coche casa, e polo camiño atacárono, pero o Guabar era moi rápido, entón non o pillaron. Finalmente tiveron que parar a descansar e a beber Coca-Colas, porque estaba canso de tanto correr, e despois foron ao cine e viron unha peli sobre o antigo oeste. E ao sair do cine atopáronse co irmán de Guabar, que se chamaba Pelfe, que traballaba pa os malos, e volveronos a atacar, pero esta vez Balubo 8 capturounos e meteunos na cárcel que Guabar tiña. E pola noite, en cando estaban dormindo, escapáronse e foron roubar un banco. E pola mañá, Balubo 8 diuse conta de que non estaban en Guabar. Entón, foronnos buscar, e viron nas noticias que roubaran un banco. Entón, seguíronos. E esta vez, definitivamente, atrapáronos. E fin.